sí, sabíamos da dificultade que iba a ter o partido, pero o objetivo estaba moi claro, tiñamos que gañar, queríamos facelo cas mellores sensacións posibles, porque, bueno, viñamos nun último partido non que creo que as sensacións foron moito mellores a todos os niveis. Sí que é certo que, bueno, creo que en diferentes momentos do partido non estivemos ao nivel que deberíamos, pero, bueno, ao final o objetivo está cumprido, pasamos á final, o que falamos en outras ocasións, o objetivo está moi claro, queremos manter ese título, por iso vamos na final. Sí, sabíamos do potencial que teñen, ao final, xa o dixen onte, teñen xogadores que bueno, cun gran contraste, cunha longa carreira, que teñen moita experiencia para manexar este tipo de partidos, e aparte xogadores con moitísima calidade, non? Que non as diferencias véronse na pista, bueno, que foi un partido bastante parello, que estuvo aí hasta o final e que bueno, que sabíamos que iba a ser moi difícil e que iba a darse un resultado seguramente moi apretado. Sí, bueno, creo que é unha das probas que falo noutras ocasións, non? Que ao final creo que podo manexar máis rexistros a parte da faceta goleadora, e todo o que sexa axudar o equipo, pois tanto ten que seña facendo gol como dando para que faga un compañeiro, non? A min a verdade é que realízame da mesma forma, en unha parte do xogo que sempre me gustou e creo que tamén me definiu dar ese último pase. Entonces, pois bueno, contento de axudar o equipo sempre da forma que sea, pero que sirva para conseguir o objetivo. Sí, sen dúbida, ao final recordar esos primeiros momentos, ese debut como profesional, non? Con 17, 18 anos, no que a miña familia xa estaba aquí, ver que 7, 8 anos máis tarde volven a estar aquí, para min é moi especial, non? Moita xente a que quero, a que teño aprecio, que veu hoxe hasta aquí, e moitos que non puideron, porque ao final o horario, pois, é o que é un tanto complicado, non? Para fomentar que viñera máis xente, pero bueno, eso xa vai a parte. Entonces, pois nese sentido, pois moi contento, non? De poder disfrutar da miña familia, que a familia tamén disfrute de verme aquí en Lugo, e na casa, ao final, vir a miña cidade, pois é especial. Sí que é certo que esta semana afrontábamosla como eso, non? Como unha semana de competición na que queríamos conseguir este objetivo, que era conseguir o partido. Sabíamos que nos iba a servir de cara tamén a semana que ven, entonces, pois, agora o momento é eso, de cargar as pilas neste breve período de tempo, e xa empezar a semana con un objetivo moi definido, moi claro, con moita ilusión, con moitas ganas, e sabendo que o que queremos é conseguir os 3 puntos.